Pois, como lle dicíamos, estamos con outra nova entrevista. Temos con nós Antonio Piñeiro e a Rubén Rodríguez, que son membros do Clube Ciclista Dúas Rodas. Boas noites, benvidos. Antonio, ti é a terceira vez que está e ao tercer plató. Cada día. A próxima vez a ver onde che toca. Vamos a ver, ben, estamos aquí porque este domingo vais a celebrar, creo que é a sexta BBT Cidade de Ourense. Xa tedes experiencia, xa se leva funcionando, incluso este ano tedes alguna novedade. Temos aí os cartéis que están, os nosos telespectadores poden ver, que é o cartel que está detrás vosa, ali, que anuncia esta carreira. E para falar dela, porque repito, xa este domingo, convitábamos a vos. Ben, sexto ano. Sexto ano, esta edición. Como vai con relación a outros anos, en que punto estamos, porque este fin de semana xa levamos varios días xa coa inscripción. A día de hoxe, como está a inscripción? Estamos bastante ben. Temos a fecha de hoxe máis participantes inscritos que o ano pasado, ca mesma diferencia de tempo. Entonces superaremos os inscritos do ano pasado. Moi ben, de momento debe haber sobre 270. Ben, estamos contentos. As previsións para este ano, seguindo a mesma progresión de inscricións, cando contantes, porque sempre hai que facer unhas previsións, non? Falábamos do cando estivéramos aquí por lo de Ribadavia, que había que ter en conta os voluntarios, a ambulancia, certa xente que colabora, entón hai que ter unhas previsións. As previsións a día de hoxe? A ver se chegáramos aos 350. Quedamos 350. Que sería récord, entonces, non? Sí, nunca tivéramos tantas. Ben, 35 kilómetros, 60 kilómetros, este ano novidade, 80 kilómetros. Sí, estamos a facer unha ruta extrema, porque hai xente que nas carreiras está máis preparada, teñe máis fondo, vamos facer unha ruta que vai correr, neste caso, máis aos arredores de Ourense, porque son 6 concellos os que toca a ruta, que son Ourense, San Cibrao das Viñas, Paderne de Allariz, Esgos, Nogueira de Ramuín e Pereiro de Aguiar. Entón, con isto pretendemos tamén dar a conocer outros camiños e outras paisaxes que da xeografía do entorno de Ourense. Eu son de Seixalbo, paso por Seixalbo. Vai a pasar por Seixalbo. A ver se pasa por diante a miña casa. Pasa por Seixalbo. Vale, pues entonces estaré pendiente de verla. Ben, 35, 60 e 80 está preparado para distintos niveis de deportista, de preparación, donde que recorrido de 35, de 60, etc. Por onde van? O pasan todos por o mesmo sitio? Non, a ruta é unha ruta circular. Perdón, todos van pasar por Seixalbo? Todas pasan por Seixalbo. Xa me... Concretamente por a zona do colexio. Por o cual? Por o vello? Aquí, ou por o grande, o que se fixou? Nas aforas, o de ladrillo amarillo. Vale, aquel grande. Non sei se o grande, non sei cal é. Vale, que eu vivo no antigo, ali cerca, a entrada do pueblo. Pero bueno, estarei pendiente. Podes animar, podes vir e animar. Ben, características, por que 35, 60 e 80? Elixes así ao azar ou porque vos estimades que a preparación da xente pode soportar? 35 é unha carreira para unha dificultade media, accesible a xente que, digamos, o típico dominguero, xente que sale ocasionalmente en bici ou que sale os fines de semana solo. Entonces 35 kilómetros son moi accesibles. Despois xente que xa ten un pouco máis de nivel, sale un pouco máis, gustalle máis a bici, demais a de 60. E despois a distancia de 80 porque agora estás demandando moito este tipo de distancias así xa máis largas, xente que compite e lle gusta un fin de semana non ir competir e tal, xente que ten xa un bo nivel e darlle algo. A xente cando se escríbese a unha delas ou escríbese e depois fai a que queira? Non. Hai que escribirse a de 35, escribirse a de 60... a cada un. Despois, a ver, non hai limitación, é dicir, tú inscribes a de 60, pero resulta que te ves con forzas e onde se dividen, pois dices tiro e... Que estarán perfectamente sinaladas, non? Totalmente. Ben, había cuotas de inscripción, hai saída, por exemplo, vexo que aquí a ruta extrema sae ás 8 da mañá, saese do Paco Paz e chegase tamén ao Paco Paz. O Paco Paz, chegada e saída, sí. Ás 8 da mañá saen as da ruta extrema e unha hora despois, ás 9, saen os da ruta curta e os da ruta longa. Como dixo o meu compañeiro, o nivel da ruta curta é asequible,
chamase un pouco popular, non? Pero todas son circulares, o da ruta extrema en todo momento non se sente confortas, bueno, pois sempre hai alternativas máis sinxelas, non? Falábades cando estivemos no cercano falando sobre a de Ribadavia, sobre a ruta de Ribadavia, dicían que levaban 2 meses preparando. Vos tamén aquí para 80 kilómetros, como preparades a ruta, como seleccionades, como se fai ese estudo, por onde se pasa, vades marcando tamén eses sitios, porque 80 kilómetros non é tan fácil, non? É complicado, é complicado. Como se fai iso? Para que os nosos telespectadores entendan. Montamos unha carreira, unha... Isto iníciase todo a principios de ano. A principios de ano falas ca xente, cos socios do clube, que animámonos, facemos, non facemos, por sí. Tratamos cada ano de sair hacia unha zona, non sempre hacia o mesmo sitio. Empezas a ver por onde podemos ir, por onde non. Sempre hai xente que controla moito de camiños, de historias, entonces faz unha saída base, digamos, un recorrido con programiña, co que sexa, e sobre ese programa, pois, despois lanzaste a facelo os fines de semana. A xente terá que seguilo por GPS, porque como vai a seguir os 80 km? Primeiro, hai que pedir permiso aos concellos por onde pasa? Hai que pedir permiso aos concellos, hai que pedir permiso á Xunta, á Deputación, á Federación, hai que pedir permisos para todo. Policía local, tráfico... E eses permisos custan? Cando falades con concello de San Ciprián, con concello de Pereiro, con concello de Barbadas... Hai concellos que teñen unha pequena tasa e concellos que non. Porque eles, cando lle pasa por ali unha carreira deste tipo, que aportan? Teñen que ter a policía municipal, aportan personal para controlar un pouco, por lo menos dentro do seu municipio, non? A seguridade. Dentro de cada un, dentro das súas posibilidades. Hai concellos que non teñen policía local, pero, bueno, se teñen protección civil, deixache protección civil... sempre aportan algo, cada un dentro do que pode. Hai concellos como están, por exemplo, de Nogueira e Ramuín, teñen o problema de que coincidimos varios eventos, entonces chamante e dicen, oye, eu tento axudar pero só podo aportar isto, entonces pois vas cuadrando. Porque aquí é cidade de Ourense, non é provincia de Ourense, estou vendo, non? Entonces, limitas un poquinho máis ao que é a cidades. Somos nós os que vamos orensans, pero, bueno, como as carreiras son abertas, ven xente de todas partes, non? Claro, é a cidade de Ourense porque, bueno, somos de aquí, parte de aquí, pois, normal, Volvo a insistir, o recorrido, os camiños están marcados? Sí, están sinalizados. Todos, os 80 kilómetros están sinalizados, non se vai a perder ninguén. Están sinalizados os cruces, vamos ter personal da organización, de protección civil, algunos concellos que lo que son os cruces que as carreteras máis importantes, nacionales, pois va a haber xente que va a verar pola seguridade dos corredores. En todo momento hai unos carteles que van sinalizando o percorrido. De feito, tamén hai a posibilidade de que os ciclistas que concurran ao evento podan descargar nas aplicaciones móviles do GPS pois o track do percorrido, en caso de algún problema de algunha flecha que este mal indicado, que hai veces que bueno, con mala idea a xente as cambia, non? Entonces, pois teña o percorrido no seu aparato. Si, o uso do GPS é sempre moi recomendado. Por si, a xente terá que, máis ou menos, os que xa son medio semi, non digo que falemos de profesional, pero os que saen xa a menudo xa levan, non? O que é a ruta extrema, aí non vai haber problema, porque esa xente probablemente vai preparada perfectamente para seguir o recorrido sin problema ningún. Canto personal humano fai falla para montar isto? Personal humano, porque está dicindo que nos cruces estamos falando de 80 km, non estamos falando de aquí ao polígono. Eso é incalculable, nunca chega. Nunca chega. Sodes suficientes, non sei se somos humanos. Sodes suficientes os dos clubes para montar ou pedides axuda exterior? Podemos que axude todo quen queira. Non lle dicimos que non a nadie, pero, bueno, en principio... a xente do clube. Sí, como a xente do clube. Somos un clube que ten bastante socios e, bueno, nestes eventos, bueno, pues soy colaborante. Volvemos ao de sempre. Xente anímase. En ese cartel aparecen anagramas, dicides vos que algúns destes anagramas é de obligado cumprimento, que teñen que estar. Sin embargo, bueno, digamos que as empresas, falábamos antes fora de micro, que a veces as empresas están saturadas de tanta vez que xente que vai a pedir ali cousas, non? Pero os organismos oficiais como se portan?
máis que nada o que che axudan é ca infraestructura. Do resto, pois, non. En plan económico, directamente ao que é a organización da marcha e todo isto, non suelen aportar, pero bueno, sempre aportan, pois eso, a Deputación neste caso, préstache o pabellón, o Concello pon a tua disposición a Policía Local, se fai falta algunha cousa, pois sempre tes aportache os enganches da luz. A ver, é difícil, é difícil. Canto vai o montante desta carreira? Habíamos falado tamén a de Ribadavia. Canto vai o montante desta carreira? Para que os, por menos, en algún momento cando chegades a un organismo destes oficiais e presentades e isto costanos tanto, para que os orensanos fagan deporte, isto costa tanto. Nunca lle presentaste, ou hai que presentarlle? Non, hai que decir que por parte do Concello, nese sentido, despois hai axudas. Hai subvencións. Por parte do Consello Municipal de Deportes. O que pasa é que, claro, tens que cumprir uns requisitos para chegar a elas. Se non chegas, pois todo o que gastaches, gastáchelo. Se non, pois sempre axudan algo. Tanto por cento do que tú gastes e podas justificar, pois... Sí, pero en principio vos tedes o que adiantar. Sí, non, eso... E non é garantizado que vollades a cobrar. Exactamente, eso é certo. Podes ter as axudas ou non. Pero, bueno, tamén é certo que eles están sempre dispostos a axudarche. Cando salen esas axudas, se alguna cousa che falta, alguna historia, sempre están pendentes para complementar e que cumplades sempre ca legalidade. Exactamente. Faltanos isto, mirade se podedes conseguir para ter dereito a axuda. Esconderse non se esconden. A inscripción termina o día, exactamente? 2 de xuño. O día 2 de xuño. Quanto custa a inscripción? Pois son 10 euros para os ciclistas federados e 12 euros para os que non son federados pelo tema do seguro, non? Temos que decir tamén que hai 2 avitoriamentos para a ruta curta e 3 avitoriamentos para a longa e a extrema. E logo, como sempre importantísimo, o que é o pincho final, non? O pincho final. Con tanto participante, con 3 carreiras, cando prevedes que cheguen os primeiros e cando prevedes que cheguen os últimos? Porque tendes que casi estar de retén esperando a que cheguen a xente, non? Sí. Previsións de entrada, os primeiros que podan chegar. Os primeiros que podan chegar, os primeiros que chegarán serán os que fan a curta. Chegarán salen ás 9, entre as 12 menos cuarto e as 12 chegarán os primeiros. Chegarán os primeiros. E os últimos da extrema, 4 ou 5 da tarde. Sí, bueno, hai que recordar tamén que hai unhos cortes por tempo, que unha persona que está empeñada en facer a ruta e non está capacitada, hai unos tempos que... Vos cerrades o control. Efectivamente. Non vale estar aí as tarde da noite. Ese é o problema, por moita voluntad que teña o corredor, por moita ilusión que lle faga, pois temos casa. Supoño que habrá un reconto da xente que se vea e xente que entra, non? Porque... Claro, non vades a levantar a, digamos que a... Non se vai deixar a nadie atrás. Non, por suposto. Vai haber... Xente que vai así. Vai que cerrando o que chamamos o cierre de ruta. Entonces, se alguén ten un problema, se alguén se queda atrás ou decide abandonar, pois comunícanolo, o coche da organización vai, recollo el, a súa bici e leva-o á saída, sin ningún problema. Depois de, cando xa se chega a este punto que se vai a facer a carreira, quedan ganas de volver a empezar para o ano outra vez? Ou levanse golpes e golpes e golpes e este é o último, este é o último. Claro, depois os que sodes tan amantes deste tipo de deportes, pasa o día, pasa a festa e a romería e volve outra vez a empezar xa para a seguinte. Pero hai un momento en que un se satura e dice, mira, este é o último ano. Xa ten pasado. Pasou este ano... É unha pregunta con pasan todos. Sí que pasa, sí. Pero, bueno, evidentemente o facemos por satisfacción e por promover o deporte, sobre todo... Además, vos estades todos os fins de semana, estades sempre. Leva traballo, eso sí que ven sempre. Chegados a estas alturas é cando dices, mira, que pase o día, eu non quero saber nada máis desto, non sei que, botas unha semana dicindo nunca máis, nunca máis. Pero que vos sempre estades organizando, porque tú, Antonio, sempre estás organizando tamén, sempre estades organizando. Porque gusta que a xente faga deporte, claro, e ao fin e ao cabo é un servicio, dunha forma ou outra é un servicio, porque además isto non se cobra nada, non? O sea que, bueno, pois o único que fago é deixarvos o micrófono para que invitedes aos que todavía estes días que faltan para que a xente se anime. O último día ainda se pode escribir unha lista, acaso ver algún rezagado que chegase, mira que me foi imposible, podome inscribir.
Podría ser algún acordo así de... Non pode ser unha cantidade moi grande de xente, pero bueno, se hai algún rezagao, pois podemos facer algo. Te imagínate que alguén nos enterou e ve a entrevista pois o sábado á tarde, ou chega, séntase ou ve a entrevista ou ven a última hora, séntase na casa e pon a tele e di, home, pois a mí me hubiera gustado e non tuve unha oportunidade. Pois, a ver, está aí o noso correo, a zona na que se inscriben para poder comunicarse con nós, tan pronto se den conta e o sepan, mándanos un mail explicándonos a situación, cos seus datos, faremos o que podamos. Calquer persoa que se entere seguindo a, por exemplo, si, repito, si neste caso en que unha persoa chegue o fin de semana ben, se sente, se vexa que se atopa con esta entrevista, pois sabe que poñendo BTT Cidade Ourense automáticamente lle leva o Facebook e lle leva todo, porque eu puxeno e automáticamente cheguei a información da volta, co cual pode poñerse en contacto con vosco, incluso en un caso extremo non habría problema en que se pudera escribir. Ben, pois invitados aos orensanos a que fagan deporte, invitados a que participen nesta carreira, e aí tedes a cámara. Bueno, pois animamos a todos os ciclistas a participar nesta marcha, de lembrar facer un uso responsable da bicicleta, tamén ter un comportamento digno cos demais participantes. É moi importante seguir as indicacións dos membros da organización, porque é unha marcha non competitiva, bueno, é para disfrutar, además de unhas vistas e unhos camiños recuperados espectaculares, non? Si quedou algo que non vos haya preguntado e que temos aí, pasásteme unha nota, eu teño que anotar, si desta nota vedes que hai algo importante que deberíamos dicilo, tamén o podemos dicir agora. Quedou algo aí por... Nada, simplemente animar a xente a vir, a participar, que o pasen ben, que disfruten dos nosos montes, nada. Creo que vai haber boa temperatura. Ademais, sí. Vamos ter unha temperatura ideal para o ciclismo. Sí, porque a temperatura vai ser moi boa, pero non vai facer moito sol, entonces perfecto. Eu creo que estou xa vendo as previsións, además mantéñense moi lineales as previsións para estes días, a non ser que haxa por aí. Mira o que pasou en Lugo, ca tormenta que descargou onte, que foi terrible, o sea que non vai ser que os nosos ciclistas lles pillen unha tormenta no medio campo. Non pasa nada, sol e auga. Ben, pois nada, animamos os orensanos que fagan deporte, que iso é sano e saludable. Estuve aquí con nos hai poucos días Miguel Aragón, é un especialista, profesor de educación física, fisioterapeuta, e acababa de chegar, o ano pasado dicíamos a entrevista, acababa de chegar de Holanda, e dedícase especialista en recuperación de pacientes que tiveron accidentes cardiovasculares. En Holanda, nun proxecto europeo que hai unha clínica onde a persoa que sufriu un accidente cardiovascular xa dali aos 3-4 días na clínica hai bicicletas estáticas para facer deporte, e é o primeiro que fan ali. Teñen un gimnasio con bicicletas, teñen bicicletas nos pasillos e teñen bicicletas estáticas nas habitacións para recuperar os enfermos cardiovasculares. Por iso que facer deporte, facer a bicicleta é dos máis saudables que hai, verdad? Sí, señor, outra razón máis. Ben, pois nada, invitámoslos a que fagan deporte este fin de semana, a sexta BTT Cidade Ourense, que é organizada por o Club Ciclista Dúas Rodas. Moitas gracias por estar aquí, e sempre que teñades algún evento, algunha celebración deste tipo, sabedes que temos unha fiesta aquí, temos unha ventana para comunicar a todos os nosos espectadores. Un saúdo, que saia todo ben e a seguir montando máis. Gracias. Ben, pois nada, gracias por seguirnos unha semana máis, enviamos un cordial saludo e hasta a próxima. Bien, ya nos habíamos despedido, pero acaba de llegar aquí una información y queremos hacérsela llegar. Es un pequeño cartel, ustedes no lo ven aquí, pero me acaba de llegar al teléfono, en un WhatsApp. Y es que nos han dicho que pasemos esta información, y es que los días 2, 3 y 4 de junio se va a celebrar aquí en Ourense la 23 edición del Rally de Ourense Clásico y Antiguo. Repito, los días 2, 3 y 4 de junio se celebra la 23 edición del Rally de Ourense Clásico y Antiguo. Los que quieran tener información pueden visitar la web www.clásicos de Ourense. Repito, www.clásicos de Ourense. Es una información que nos acaba de llegar y que queremos hacerles llegar a ustedes también una vez que ya nos habíamos despedido. Así que, una vez más, buenas noches y hasta otra ocasión.